Hola, somos Lucía López, Irene Pérez e Lucía García, de cuarto de ESO do Isla Guadalupe, e este é o noso traballo. Decidimos facer este traballo debido á cantidad de incendios que hubo alrededor de Galicia o pasado verão. Queimábamos as follas aquí e duraba 5 minutos a ignición. Despois comprobábamos a temperatura que tiñan as cinzas, canto pesaban e a humidade do ambiente. A nosa hipótese era que canto máis humidade contiveran as follas, máis tardarían en arder e conforme foran pasando os días e se foran secando, arderían moito mellor e en menos tempo. Tras 5 semanas de investigación, concluímos que a nosa hipótese era certa e ademais conseguimos ordenar as especies según arderan mellor ou peor. A que mellor ardía era o carballo e a que peor o piñeiro. Moitas gracias. Gracias.